o Monte do Gato converteuse, ou viuse máis ben convertido nun protagonista principal dunha serie que aínda, afortunadamente, a día de hoxe podemos dicir que ten o final aberto, aínda que tamén con vontade e con vocación podo facer spoiler e dicir que tamén é certo que temos aínda dous posíveis finais nos que en boa medida dependerá das decisións que se tomen dentro do ámbito da política. Imos repasar o argumento actualizado desta serie que está a converter o Monte do Gato en protagonista principal, ou mellor, se me permiten, da trama. Dunha trama que está realmente a ameazar a sobrevivencia do Monte do Gato, do medio natural, ambiental e tamén da vida das persoas que viven ao redor desta contorna natural. Todo este patrimonio natural xa está recollido como unha alerta dentro do Inventario de Humidais de Galiza dentro do ano 2003 e tamén no estudo sobre conservación e xestión de humidais elaborado polo IVADER da Universidade de Santiago de Compostela dentro do ano 2017. Unhas alertas que non fan máis que medrar sobre este espazo natural actualmente acosadísimo e que debería de estar xa resolto se o Partido Popular fixese o seu traballo e cumprise coa súa obriga como goberno, que é actuar protexendo e conservando esta zona natural, incorporándoa a esa demanda de ampliación da Rede Natura 2000 pola que seguimos agardando e da que durante 13 anos de goberno o Partido Popular aínda non fixo nada. Patrimonio social, patrimonio cultural, natural, medioambiental, que lonxe de ser reforzado, como dicimos, na súa necesaria protección para a conservación por parte do goberno, inexplicablemente foi abandonado. E agora, precisamente 2 anos despois, podemos comprobar e contrastar cada día máis como é algo feito a mantenta, por moitas vías, favorecendo un uso forestal absolutamente descontrolado, desordenado, provocando a degradación do territorio por inacción, por omisión, permitindo plantacións de eucaliptais, mesmo ilegais, como xa defendemos tamén nesta Cámara o recentemente acontecido na Braña de Porto Moeiro, mirando para outro lado con todas esas canles de sangrado das brañas, que o único que fan é a seca, provocar a seca e a desertización dun medio acuífero tan importante como é este e, por suposto, como non, coa guinda do pastel sempre, asexando múltiples proxectos empresariais, mesmo de tipo inmobiliario, que de momento, afortunadamente, ainda non conseguiron ver a luz. Cando dicimos desprotexida logo esta área natural, o que queremos é dicir, e así o dicimos abertamente, condenada por parte do Goberno do Partido Popular. Por qué? Pois porque, para empezar, non cumpriu ni sequera co mandato da Directiva Hábitat Prioritario da Unión Europea, omitindo até o de agora o deber de protexela. Insistimos, esta zona tiña que ter sido incorporada xa na Rede Natura 2000. E non o foi porque o Partido Popular non o quixo ou non foi quen de facelo e deberá explicar o porqué. O que si foi quen de facer o Partido Popular foi modificar sucesivamente a legislación e incumprir as súas obrigas para sempre o mesmo obxectivo: amparar, favorecer os intereses e a caixa das empresas do oligopolio eléctrico. Pois ben, agora seguimos aquí porque hai un novo acoso sobre o Monte do Gato, que é a proxección de 6 parques eólicos. Todo isto segue en xogo e está en venda a día de hoxe no Monte do Gato. E, mentres tanto, o que seguimos vendo 2 anos despois é un goberno mudo, cego e xordo á realidade e, sobre todo, ao traballo continuo e incansável de defensa da sociedade organizada para defenderse por todas as vías posíveis, defender por unha banda o medio natural no que viven, no que traballan, e por outra banda, tamén o hai que decir así, defenderse dun goberno que os deixa absolutamente á intemperie. E por iso, a pesar das acusacións e da falta de respeto que moitas veces temos oído nesta Cámara por parte do Partido Popular sobre a veciñanza que se organiza para defender o medio e defender as súas formas de vida, nos queremos recoñecer aquí o traballo das plataformas que actúan arredor do Monte do Gato, Aire Limpo nas Mariñas Mandeo de Aranga, Alegre e Sós Monte do Gato Seselle, as dúas de Oza Cesuras.
Actualmente, pudemos comprobar en días pasados como a Xunta, que até mesmo se quere, cando hai vontade política, pode até parecer que pode ser unha administración eficaz, resolveu un pouco máis de 10 días estas 6 días, estas 6 declaracións de impacto ambiental. Finalmente, 5 favoráveis e unha desfavorable. Xa simplemente con esta descoordinación temporal, as preguntas que nos podemos facer son que garantías hai nesta proliferación de resolución de días en tan pouquísimo tempo. Con que rigor, quen as fixo, con que profesionalidade, porque desde logo os funcionarios e funcionarias da Consellería correspondente non son quen de facelo. E, aínda así, 5 días favoráveis, pero hai que analizalas, claro, hai que lelas en profundidade para saber exactamente en que condicións estas días se asinan con esa etiqueta de favorable que pode dar para adiante estes proxectos. Simplemente 4 apuntamentos moi breves. En primeiro lugar, estas días aparecen con un número de modificacións do proxecto orixinal elevadísimo. É dicir, inicialmente se somete un proxecto a estudo de impacto ambiental e información pública que non se corresponde para nada co que recollen agora as días. E fálase dunha serie de adendas que ninguén coñeceu, que ninguén expuxo, digamos, a información pública e que, polo tanto, deixan en defensión a sociedade porque non pode nin coñecelas, nin, polo tanto, alegar se consideran que hai unha intervención que sexa incorrecta. En segundo lugar, as propias declaracións de impacto ambiental en máis dunha ocasión indican que pode haber un posible fraccionamento ilegal dos 6 proxectos. É dicir, está dando a razón o que se leva dicindo dende o primeiro momento. Non son 6 parques, sino que é un único macroparque que se fragmenta irregularmente, como xa teñen recoñecido sentenzas noutras zonas, precisamente para evitar determinados procedimentos. En terceiro lugar, as días que agora están avaliadas como favoráveis, non recollen boa parte de todo o patrimonio arqueolóxico, pensemos, por exemplo, en petróglifos, que foron descubertos recentemente e que, xa o confirmo tamén, se seguen a descubrir día tras día. Esta é a realidade desta contorna arqueolóxica que é un patrimonio aínda por descubrir. Como tampouco as días inclúen todo o que ten a ver co elevado valor dos muros de pedra seca que caracterizan esta contorna e que, insisto, agora tamén sabemos que están catalogados como patrimonio da humanidade. Ten que ir rematando, señora Queixas. O cuarto aspecto que simplemente quero mencionar sobre as días que foron publicadas e entendidas como valoradas positivamente é que tampouco contemplan o que se acaba de descubrir que son diferentes minas de extracción de mineral que están agora mesmo en estudo, grazas de novo a implicación da veciñanza, de si existe nesta contorna toxicidade que pode haber afectada as súas augas cos movementos de terra que se derivan da construción destes parques eólicos. Remato xa, evidentemente si hai unha trama que se ven sustentando continuamente na estrategia do oscurantismo, do descontrol, da falta de previsión, na indefensión e tamén na inseguridade xurídica. E a pregunta é sempre a mesma: por que, para que e a quen se beneficia? Os dereitos da veciñanza, o cuidado e a protección do medio ambiente e do patrimonio cultural e natural, desde logo, non. Os beneficios das eléctricas, evidentemente, sí. Había 2 finais posíveis a esta situación na que nos seguimos atopando 2 anos despois, dicía eu ao principio. Hai un final que é fuxir cara adiante, facer como que non se ve, que realicen o traballo outros e que o goberno deixe de facer a súa responsabilidade e actuar simplemente como un goberno defensor das empresas do oligopolio eléctrico. Hai outro final, que é o final que realmente demostra que hai un compromiso con Galiza e que se goberna a favor de Galiza e da súa xente e do seu medio. Estamos a tempo de evitar unha devastación que vai ser absolutamente irreversible. Por iso, nesta proposición non de lei, o que demandamos é que se elabore un estudo de impacto ambiental conxunto destes 6 parques eólicos proxectados no Monte do Gato, agora que as propias días evidencian
e confirman o que as alegacións da veciñanza e as alegacións do BNG dixemos, que é unha fragmentación irregular, que é un único macroparque eólico. E, en segundo lugar, demandamos tamén o voto favorável desta comisión para que se denegue a autorización a estes proxectos que carecen dese estudo global do impacto que é fundamental e imprescindible. Moitas gracias. Moitas gracias.